A coordinación e o traballo conxunto entre o sector pesqueiro e a administración son cruciais á hora de afrontar os principais retos de futuro da pesca galega. Así o afirmou o presidente da Xunta na reunión do Consello Galego de Pesca, na que se referiu á necesidade de incrementar as cotas pesqueiras a través de datos científicos e conseguir unha maior flexibilidade na eliminación dos descartes. Traballar, porque sabemos que temos un reto coas cotas. Queremos seguir achegando datos científicos, datos biolóxicos, datos socioeconómicos que permitan aumentar as cotas de pesca. E se non temos datos biolóxicos e datos científicos será moi difícil. Por lo tanto, cada vez que temos xornadas, eu acudo a elas no Porto da Coruña, no Porto de Vigo, no Porto de Burela, a importancia dos datos científicos, dos datos socioeconómicos son fundamentais, porque sobre os datos o que se vai a discutir e sobre os datos se vai a decidir. E temos que traballar porque sabemos que temos un reto coa burocracia, que queremos simplificar a normativa, que queremos coordinar os controis, que queremos rebaixar as taxas. Acabamos de presentar unha lei, a primeira lei de portos no Parlamento Autonómico, que empezaremos a debatir a partir do mes de setembro. Temos que traballar porque sabemos que temos un reto cos descartes, porque queremos aumentar a flexibilidade, e axeitar esta obriga de desembarque o funcionamento da nosa flota, que hai que convencer os funcionarios da Unión Europea que o tema dos descartes hai que facelo con flexibilidade. No que respecta á rexeneración das zonas marisqueiras, Núñez Feijóo destacou a importancia de conseguir o saneamento integral das rías, un dos principais obxectivos da presente legislatura. Esta legislatura finalizaremos o saneamento da ría, probablemente a de Pontevedra non nos dé tempo de finalizalo, pero estará a depuradora en execución, todas as canalizacións necesarias, pero a ría de Vigo e a ría de Ferrol pois teñen que estar definitivamente porque levamos investido nesas rías millóns e millóns e millóns de euros. A maior infraestructura hidráulica da fachada atlántica europea é a depuradora da ría de Vigo, máis de 245 millóns de euros. Emprazou ademais os membros do Consello a abordar novamente o deseño dun marco xurídico para a acuicultura nunha próxima reunión. Por último, o presidente da Xunta destacou a importancia de Galicia no sector da conserva, no que se sitúa á cabeza, a pesar de non competir en igualdade de condicións, xa que moitos países non respetan a normativa en materia de trazabilidade.